Aloveira Today. Andan os lobos na lobeira. Moi boas noites, benvidas, benvidos a unha nova entrega, unha semana tarde, deste luns de TEA, no que hoxe estaremos Melody en audio, o Fran en audio e vídeo, poderemos conversar coa experta no tema, Alba Casas, que vamos a darlle a benvida aquí ao directo. A ver, vamos a cambiar isto que movéusenos. Moi boas, Alba, benvida a Lobeira Today, benvida a este directo. Moi boas, Fran. Melody terémola en audio, así que, por favor, entra cando entra porque non te veremos. Entón, ti fala. Estou aquí, en modo fantasma. Exacto. Entón, temos con nos hoxe a Alba Casas, que é doutoranda en arte contemporánea e artista, está facendo a tese, a súa tese de fin de... Doutoramento, a tese de doutoramento, de título, ollo aí, Lobes salvaxes, cartografía dunha resistencia queer en Galicia. Por favor.
como chegache a dicir de todos os temas que o mellor a túa directora de doutoramento che puxo de riba da mesa, como chegache a este? Como dixache ti, este vai ser? Pois foi un pouco de casualidade. Comecei a investigar no TFM, facendo máster. Tiven como titora de máster, do TFM a Fefa Vila, que é unha investigadora queer para min fundamental no Estado español, e ainda por riba era de Laza. Ela é de Laza, entón, pois, cando tivemos a primeira reunión, eu comenteille que para min era moi importante conectar os estudos queer e a miña investigación e a práctica artística con Galicia, porque non entendía, para min eran cousas que iban conectadas. Entón comezamos a falar de cousas que para nós resoaban como que non entraban dentro da norma, por decirlo de algunha forma, e obviamente saleu primeiro o tema dos introidos, e nada, ao final o que pasou foi que me recomendoume un libro, que era sobre o salvaxe, que é algo como moi abstracto, por dicilo, e eu cando estaba lendo ese libro de Jack Halberstam empecé a recordar os contos da miña avoa, que me contaba cando íbamos pa cama, tamén que había un tellado de uralita xusto lá da ventana na que eu dormía, eu escoitaba unhas patiñas, sempre me dicira que eran as patas do lobo que camiñaba por aí, e non sei, iso empezou a conectarse con que no instituto eu tiña unha profesora que era moi boa de lingua galega e que nos daba unhas lecturas maravillosas e que lera o libro de Pel de Lobo de Miranda e foi como, wow, non sei, naquel momento no instituto revolveume algo. Entón empecé a conectar esas cousas e dixen, a ver se aquí hai algo, porque que casualidade que nos imaginarios que temos de licantropía, como así máis occidentais, tipo Crepúsculo e todo isto, son sempre homes. E eu, de repente, todas esas conexións que facía era de mulleres que eran licántropo, mulleres lobo, e dixen, bueno, aquí o mellor pode haber algo. E así cheguei e sí que había moito. Faime graza na recolla, no pouco que documentamos hoxe o programa, tes que perdoar. Faime graza no relato O Lobo da Xente, que é un extracto do Lobo da Xente, do Dicionario de Seres Míticos Galegos de Antón Reigosa e outros, pois di que en ocasións andan en grupos de 3, os lobos da xente. En ocasións andan en grupos de 3. E se hai unha muller, probablemente sexa a xefa. Sí. Cuidado, por si fora pouco. Sí. Pero bueno, ten razón aquí Melody que a lúa chea é o domingo de Ramos, o día 13, agora estamos en crecente, entón cuidado as e os que sodes licántropos, e licántropas, tende cuidado o 13 non saiades pola noite porque haberá lúa chea. Entón, Isto que dixeches dos lobos que sempre os lobos da xente que sempre van en 3 e que se hai unha muller e a xefa, lémbrame que hai uns días estaba eu lendo sobre o Pozo do Lobo de Conso, que é un pozo para atrapar lobos que se construían como trampas de lobo, pero ten tamén unha lenda asociada a que había 3 persoas que estaban convertidas en lobos por unha fada ou un encanto, un home maior, un máis novo e unha muller. É que os veciños din que viron algunha vez a esa muller a peitear aos outros dous, de aí que se entenda que ela era a xefa. Mira ti que cousas, Non sei, digo Alba, se coñecía... Poderíamos... Unha pregunta na máis. Poderíamos facer unha división de lendas sobre lendas de Galiza, non? En lendas de mouras e lendas de fadas, chamándolle lendas de fadas ás máis modernas e lendas de mouras ás máis vellas. Sí, claro. Melody. Eu diría que non, pero... Non? Non.
Eu digo o de Mouras A ver, por nos son cousas diferentes. É dicir, eu podelo dicir a nivel conceptual, pero realmente son cousas diferentes. As mouras non teñen nada que ver co que vale. ven sendo a fada. A fada simplemente é o feitizo. É como se lle chama o feitizo. É que ten unha fada. Pero moitas O veces as encanto, cando sí, dicen aí hai un encanto, e que se aparece normalmente unha muller que tamén enfeitiza. Está como misturado, Sí, vale, vale. porque ao meu entender, vaya, pero Alba. nos, a ver, é que as mouras ya son como seres aparte, como falar detrás nos e de É mouro. diferente. Sí, son cousas totalmente diferentes, non teñen nada que ver, o que pasa é que ao final sí que hai linguaxe que se repite. Eu digoche que sí que se pode falar a nivel de que si queres diferencialas por algunha forma de imagínate, pois dicir que ao mellor te inventas ti agora que que as tradicións máis, bueno, os mitos que se referencian que son máis modernos vamos a chamarlle de fadas, ou entenderá iso. E vamos a falarlle que os mitos antigos eran de mouras, non. Eu dicía iso, pero vamos, na miña pouca sapiencia, Non ten nada que ver, son cousas totalmente diferentes. É como mesturar auga e o De aceite. feito, nesta lenda de Conso, esta idea de que que se aparece unha muller peiteando é algo que ten moito que ver tamén coas lendas de Mouras. Moitas Mouras aparecense é peiteándose a si mesmas, non sei se peiteando a outros, que pero que por aí tamén non pode ser que probo. a tradición a literatura popular vai vai compoñendo relatos en base a pequenos tópicos doutros, non? Tamén podería ser iso. Sí, eu creo que ao final é máis unha mutación, porque tamén se pode mesturar coa lenda da peira dos lobos. A peira dos lobos sería tamén un tipo de licantropía, un tipo de mito que sería a fada dos lobos. Que sobre todo afecta ao norte de Portugal e o que son da fronteira tamén coñecemos a lenda da peira dos lobos e é unha muller que non chega a transformarse en licántropo como tal, sino que vive con eles, dicen as malas linguas que se reproduce con eles, que ten fillos e que quen os lidera e os avisa en caso de que haya un ataque humano. Entón, eu creo que aí pode haber tamén a mestura de por que esta muller que habita con estes outros dous licántropos e a líder os cuida porque ten ese papel dentro da manada como a tería a peira dos lobos. Entón, ao final sí que pode haber unha mestura entre os mitos que se van transformando co paso do tempo e ca tradición oral. Oe, canta riqueza atopache en relatos sobre licantropía, lendas sobre licantropía, avistamentos de licántropos, etcétera, etcétera, ao longo da túa investigación? Pois a verdade é que cando empecé non me imaginei que iba a topar tanto. De feito, tuven que facer acotar e facelo solamente a investigación a partir do século XIX. Hai moitísimas referencias na cultura oral, na literatura, sobre todo a partir do século XX, pero logo o curioso é que logo no século XIX hai outras referencias como que son máis indirectas, non son tan directas a ou tan conectadas como nos ven agora a nosa cabeza con estes contos e con estas lendas, como pode ser o lobo da xente, ou a peira dos lobos, o lobisome, o lobo branco, moitas categorías que recomendo que revisen si poden na casa o Dicionario de Seres Míticos Galegos, porque aí veñen referenciados moitísimos, sino que tamén no século XIX, xa solo pensando en Pepa a Loba, hai outro tipo de conexións en como nos referimos neste caso a Pepa Loba, que é justamente unha muller que transgrede nun contexto, non sabemos ao final se existiu ou non, pero nun contexto social transgrede as normas do que implica ser muller, entón denominan a Pepa Loba. Logo, incluso Rosalía de Castro, cando ten o poema de A xustiza pola man, escribe que esa muller se transforma en loba para tomar a xustiza polas súas propias mans, aí tamén hai unha transformación, que ao mellor non é real, pero é Real. unha ficción como tal, é unha categoría, digamos. Incluso Roma Santa, que ao final fose licántropo ou non,
era unha persoa que escapaba dentro desas categorías de xénero. Entón, creo que aí hai unha relación de, ostras, para min foi como sorprendente ver que tantos termos nos levaban cara a outredade, porque ao final incluso como nomeamos en galego no rural. No rural o lobo é o aquel, o becho, o outro, o fillo do demo. Non se referencia estrictamente, senón que esa outredade, ese ser que che dá medo, porque Como non. se parece como se mesmo dera medo nomealo como lobo, non? Exacto, porque non o podes categorizar casi, é unha cousa super rara. Claro, ata que a xente chegara a saber, no, que eses outros nomes, no, o becho, o rabo, tal, era referido ao lobo, no? Mm. Cantas historias non habería por aí perdidas, sabes? Falando do becho ou falando do rabo, e veu o rabo e comeuno e tronzouno e non sei que, e a xente dicindo, vale, o rabo, sabes? Ao mellor un de Ferrol como a min, pois diría, bueno, vale, o rabo, e que será o rabo? Sí, Claro, claro. tal Das cual. lendas Melody. sobre a das lendas sobre a licantropía que hai en Galicia, eu non sei, pero detectaches se hai unha clasificación tipo aqueles que son nacidos así, aqueles que son malditos e aqueles que son como unha mistura ou Sí, sí que hai como diferentes tipos. Tamén se dice que o sétimo fillo, Mm. a maldición eh, do sétimo fillo. Logo, se é un fillo dunha peira dos lobos, por exemplo, Claudio Rodríguez Fer ten o libro de Unha muller lobo en Nova York. Non sei, creo que se chama así. Sei que son un pouco caos cos nomes, teño todo apuntado. Pero é sobre unha muller lobo en Nova York, que é un conto que descubrín nos contos do Castromil, e é maravilloso e encántame porque fai unha revisión xustamente do mito do lobo da xente e do conto de do lobo da xente dende unha perspectiva de xénero. Non sei se conscientemente ou non, falino con el e el díxome que sí. Eu espero que se saberá. Pero sí, é como moi guai porque xustamente el fala diso, de que a avoa desta rapaza era unha muller que xa decían que se reproducía cos lobos e que vivía con eles, que era unha pera dos lobos, e logo esta rapaza ten licantropía. E logo a outra cuestión que a min o que me interesa para a miña investigación, porque ao final pois eu o que fago é intentar facer unha revisión desde unha perspectiva de xénero, de como isto afecta as normas sociais e así. Entón, a mí é casualidade ou non que sempre que unha rapaza se resiste ao abuso por parte dun padrastro ou por parte dun home que polo xeral é da súa familia, o abuso ou se comporta como unha mala muller, recibe o meigallo. É dicir, tú non eres unha muller, tú non eres un home, máis vale que te convertas en lobo. E aí é cando colle a fada e se convirte en licántropo. Entón é como me parece superinteresante, super curioso. está mal lembrar a película esta, non me vai salir Cat People, pode ser? É unha peli como de serie Z dos anos 40, donde creo que a protagonista non sei se é rumana ou é polaca, que casa con un estadounidense. Ela ten medo á noite de bodas porque hai unha lenda que di que as mulleres se converten en panteras. Sí, sí. Pero é máis felino que cánido, pero tamén entraría nese Vámoslle rango, permitir, digo eu. vámoslle permitir. Sí, ao final eu creo que ten que ver co salvaxe que tes ao redor, é dicir, nós porque eu creo que a miña lóxica, é dicir, nós non temos osos no monte. Entón o animal que máis teme a xente é o lobo. Entón, cando algo se escapa desa norma, xustamente, ou xusto iso que che dá máis medo, pois utilizas o referencia animal do salvaxe que tes. Entón, fas aí esa conexión. Entón, o mellor para a persoa que escribiu esa película, na súa cultura eran dixetes panteira? Sí, panteiras. Pois o mellor era unha panteira. E Oe, entón, Alba, dun tipo que vive na lobeira
e o que lle están dicindo últimamente veciñas e veciños que hai lobo, que volve a haber lobo na lobeira, bla, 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 a unha tipa que é da Raia, no? De zona de lobos e lobas, e que viveu o mellor máis sendo máis nena, no? Ese becho, no? Ou mesmo algunha vez os coitarías ou albiscarías, no? Mm. Cales son os principais patróns de que hai lobo? Como? Cales son os patróns polos que eu podo ver se hai lobo ou non hai lobo na miña zona? É dicir, contos que acordas ti cando túa avoa che contaba eses contos e todo o tema, algo de verdad terían que ter, no? Eses contos ao Sí. final eran para que as nenas e os nenos, as crianzas, non se aventuraran moi lonxe da casa, etcétera, etcétera, no? Entón, Mm. con que te metían medo a ti cando nena? Pois pola noite, sobre todo, era coa noite, era con a cuestión de que se escoitabas aullar, simplemente era xa era un lobo. Xa nin distinguías se era un can ou un lobo, o aullido. Logo tamén, eu sí que recordo que cando era pequena, que meus avós aínda recollían moito fento de madrugada, pola mañá cediño, íbamos ao monte e recollíamos fento, e eu sí recordo de haber visto algún lobo, e meu avó sí que como que miraba ao chan e recoñecía si pasaran por aí lobos ou non. Eu, a verdade que non distingo porque tampouco teño esa experiencia, non sabría dicirche, pero eu espero que volvan. Non te vou enganar. Bueno, agora está algo Porque os difícil. meus veciños vanme matar, porque van dicir vanme matar as galiñas, vanme matar os animais, pero O que pecha ben os animais non llos fastidia as é o que alimañas. penso tamén. Eu teño Alba, ben pechadas as galiñas, non me levaron nunca. Dalle, Melody. xa sei que dixeches que tendiches máis a historia contemporánea, pero gustaríame preguntarche se atopaches mencións á licantropía asociadas a procesos de bruxería. A procesos de bruxería, pois xusto estou investigando agora co San Ciprianillo, que se meus pais me escoitan agora mátanme. Porque teñen un medo ao San Ciprianillo que non sei por que. De feito, prometinlles que non o iba a meter na casa, o libro do San Ciprianillo, cando lles dixen que quería conseguilo, e tuven que descargamo en PDF, porque dixenlles, bueno, en PDF non estará maldecido, nin tendrá malas enerxías. Foi a única forma que me deixan telo en medio físico na casa, cando estou ali. Entón, no San Ciprianillo sí que estou investigando a ver se hai algún tipo de referencia a algún tipo de feitizo ou así, pero por agora non atopei. E tamén estuve facendo algunha investigación en maxia negra, en maxia erótica, que de feito hai un curso na UNED moi chachi, e bueno, estou aí, pero non me quero meter moito porque isto é como o mítico no que te empezas a expandir e eu ahora mismo o que necesito justamente é acotar para a miña tesis e non quero porme emocionada a atopar cousas que me van a dar aí como subidón e logo me van a botar a bronca porque non estou centrada no que teño que facer. Pero No, pero sumérxete, Alba, sumérxete. Ti mantén a liña, pero sumérxete porque é un mundo moi guai. sí, pero eu creo que sí E que vai malos haber. consellos non. Pero ten que haber, porque, é dicir, sí, porque ao final está nos imaginarios da xente, a xente na cultura, a cultura é un reflexo da sociedade, de cada tempo, entón, eu creo que ao final, si rebuscamos nas culturas e sobre todo nos monstruos, entre comillas, ou nesos seres imaginarios, atopamos esas fendas que nos fan entender donde se podía escapar das normas en cada época e en cada sociedade. Entón, iso teno que haber en calquer contexto Entonces, social. a lobismuller e o lobisome son diferentes, é dicir, a súa licantropía ten unha orixe diferente. No, é que hai moitos tipos, é dicir, hai moitos tipos. Temos como a lobismuller e o lobisome, lobo, que son o muller lobo, o home lobo de toda a vida, tamén o lobo da xente, que é este mito, pero o lobo da xente saben con estas características na que normalmente hai estafada, pero ao mesmo tempo un lobo da xente é un lobisome ou unha lobismuller.
Ou temos logo o loberno, que o loberno, se non recordo mal, é unha mestura entre un lobo e un raposo, cando se reproducen, non o recordo moi ben. A peira dos lobos, pero xa é unha muller que non se transforma, entón sí que sería outro tipo de licantropía, pero logo sí que hai, como en canto ás características físicas, sí que hai diferencias. Hai mulleres que veñen referenciadas como que teñen unha pelaxe blanca, de cando se transforma unha pelaxe blanca, e suelen ser como logo cando están transformadas en mulleres, máis dóciles, menos agresivas, femeninas, e logo cando se representa a outro tipo de mulleres que son máis masculinas ou que son máis veroces, que lles gusta a carne, que que teñen moito deseo sexual, xa representa con unha pelaxe moi oscura e os ollos vermellos. Entón sí que hai, ao final, diferencias en como se referencian as características físicas das lobis mulleres, neste caso. Di aquí Reigosa, bueno, recolle aquí Reigosa na súa páxina, o Loberno no Castelo. No Castelo, un penedo situado entre as parroquias de Burgo do concello de Muras e Lousada do concello de Xermade, ambos da provincia de Lugo, ronda o Loberno. Din por ali que ten figura de raposo, que é inútil berrarlle, pois é xordo. Nunca fuxe. É a xente a que ten que escapar del e deixarlle comer o que lle dea a gana. Os nenos daquela contorna, cando ían coas vacas e o vían, sabían que esta era a maneira de tratalo. E aquí, é curioso. É É moi xordo, curioso, sí. o Loberno. Ao final, os seres híbridos é o que teñen. Son xordos, non? Algo Mira tiña unha que salir Eu creo que había que facer unha aclaración básica e é explicar que é o lobo da xente. o lobo de xente teño aquí aberto tamén. Vale, Sí, se queredes ver Non, todas non, estas a cousas, que se chama o lobo da xente? sí, pono aquí ao principio. Pon mozo ou moza que por maldición paterna ou materna se converte en lobo. Tamén os hai por fada que soe durar 7 anos. E pon claro. o que lle dicía Eu Alba, vin unha explicación, non sei can daba, non lembro a quen lle lin, que o lobo da xente se refería a que era un lobisome que se diferenciaba do lobo porque non atacaba ao gando, senón que atacaba á xente, de aí o lobo da é o lobo xente. da xente. Este é o lobo da Claro, xente. pero a Sí, sí, xente que sí, nos sí. está escoitando igual quería a aclaración. No, Sí, certo. quería a aclaración tamén, por certo, quería a aclaración, Dieguito, de que é o San Ciprianillo, que falastes del, e os legos como el mas eu, pois non temos nin idea do que estades falando. O sea, por que teus pais non queren o San Ciprianillo dentro da casa? Pois o San Ciprianiño sería como un libro de magia negra. Vale, libro de É dicir, bruxería. sí, pero é un libro de San Cipriano. Entón, dache remedios, imagínate, para namorar a alguén ou para facer unha limpieza. O Ciprianillo foi un grimorio que estivo moi de moda en Galicia, non sei entre os se dende o 17 ao 19 ou dende o 18 máis ou menos, e houbo moitísimas versións. E era un libro que non estaba moi ben visto, andaba algo prohibido, pero todo o mundo se facía con unha copia. Porque Sí, hai unha parte do libro do Ciprianillo adicado a atopar tesouros. Vale, tesouros de Mouras. Claro, tesouros de Mouras e cousas desas. De feito, é unha característica do Ciprianillo como grimorio ter esa lista de tesouros que se atopaban en Galicia e que se podían desencantar de algunha maneira. Creo que non hai grimorios do mesmo estilo con esas listas de tesouros. Especificamente o Ciprianillo ten listas de tesouros que se poden desencantar en Galicia, se non lembro mal. Bueno, sí, eu iba con é unha moi pregunta. Dime. Eu recomendo a súa lectura, iso sí, é unha mezcla de terror e religiosidade e ao mesmo tempo amor e romanticismo, sabes, te podes atopar de todo, pero é unha lectura para min moi recomendable. Eu ainda coñezo xente que a día de hoxe sigue facendo algún dos meigallos, non sei como chamalos, Encantamento. bueno, pois sí, que fai, pois, se alguén lle vai mal nos cartos ou lle vai mal no negocio ou quere namorar a alguén, pois hai unha persoa que
pois lle fai cousas, según Sánchez Planilla. Oe, mira, o tema este da licantropía na Galiza veu no programa anterior que estivemos falando de bruxas e tal, e lembrámonos, o sea, realmente naceu a idea, e Melody que me corrixa se me trabuco, pero naceu en Nadal cando entrevistamos a Emma Pedreira, que eu na miña bola mental que levo, vou nunha pola aí, sabes? E aí estábamos falando das horas mortas, o último libro que sacou sobre os cemiterios e tal, non sei que, e de repente saeu a colación Roma Santa. Saeu a colación o libro Besta do seu sangue. E eu nese momento caio da burra, sabes? Caio, escoitouse o clonk no directo seguramente, porque caio da miña burra e digo, oh, pero ese libro teño eu na casa, estou non lendo. E digo, claro, é que é teu. Nese momento caín que era dela. Digo, neste libro fai un xogo, pero eu, que aínda non o lín completo, non acabo de, é dicir, nos primeiros paraxes que estou lendo, porque empecéi no a ler, pero deixeino para cando tivera tempo para lelo dun tirón. Entón, nos primeiros paraxes non acerto a ver si é unha novela baseada en Roma Santa ou si é unha investigación que fixo Emma sobre o mito de Roma Santa. Entón, pódelo aclarar ti, porque ti seguramente chegarías máis fondo nese tema. Sí, o que fai Emma é como unha revisión en primeira, como se fose Roma Santa, ao final contando a súa desde esa primeira persoa, unha revisión contemporánea da súa historia. Por que? Por que o fai? Porque investigando sobre a Roma Santa atopouse que cando se fixo o rexistro dese nacemento na igrexa, rexistrouse como Manuela. E logo durante a confirmación, se non recordo mal, o nome modificouse a Manuel. Logo nas entrevistas dos periódicos da época que hai e na acta xudicial de cando se xuzgou a Roma Santa por licantropía, pois moitos veciños que foron entrevistadas e moita xente, pois póñense a caracterizar o corpo de Roma Santa como que tiña unhas caderas moi anchas como unha muller, que tiña peito, que tal, que é dicir, que tiña como unhas características de xénero bastante ambiguas. E logo, a posteriori, fai uns anos, fixose un estudio forense no que se establecía que Roma Santa podería ser unha persoa intersexual. Que dicir unha persoa intersexual que ao final existe unha ambigüedade que xa pode ser hormonal ou xenital. No seu caso, era un tipo, non sei que tipo de hermafroditismo era, pero bueno, o que Pero implica que aí... podería ter sido hermafrodita, non? Sí, unha persoa intersexual. Entón, isto o que implica é que unha persoa que non tería a regla, que non pode quedarse, non ten estéril, no caso de Roma Santa. Entón, Emma o que fai é reinterpretar toda esta información e narrar esa historia de como ao final Roma Santa non atopa o seu corpo, non sangra porque non ten a regla, entón ten esa necesidade de sangue e de devorar e o relaciona coa licantropía. Como ese desexo pola sangre e por o menstruar, por liberar o seu corpo durante esa menstruación, e cando se converte en lúa chea, pois devora e obtén esa sangre que necesita. Melody. Dime. Dache ti. No, quedei impactada ahora con o Roma Santa. Moi recomendable o libro. Polo pouco que lín. Eu recomendo moito porque justamente as películas que hai de Roma Santa representan como este macho, sabes, como este ser misterioso, como tal. Todo o contrario, dícese que medía un 50, sabes, que ao final era unha persoa que sí que era carismática, que tal, pero non, eu tamén na miña cabeza penso, bueno, mellor está, eu non estou na cabeza de Roma Santa, obviamente, pero digo, mellor esta persoa, claro, naceu,
non sabía se era un home ou unha muller, nun contexto rural, e dixo, ostras, eu onde existo, onde estou? E autonombrouse e autodefiniuse como licántropo para poder existir, como quen di, sabes? O curioso disto é que polo menos pode é triste isto, ¿no? Pero na época que naceu pode dar grazas que non cerraran nunha habitación, ¿no? Que podía levarse moito iso, é dicir, a esa persoa que nacía cunha malformación ou que nacía cunha tara, ou mellor cun déficit mental ou con algo disto, adoitaba moito aquela familia a ocultarllo á sociedade de alguna maneira, non? Metelo nunha habitación e Sí, a ver, eu tamén creo que foi polo século no que foi, ao final foi no século XIX, e o humanismo en sí, que foi realmente quen estableceu estes estigmas, tanto a decir, estigmas, como esta división binaria dos mundos, como quen di, entre a racionalidade e o salvaxismo, entre a cultura, tamén e o salvaxe, de novo, entre tamén a muller. no? É dicir, non só fixo unha división, senón que polarizou completamente os temas. É Exacto, dicir, non deixou haber termos intermedios. exacto, polarizouno todo. É o sistema tal e como o conocemos a día de hoxe. Por que? Porque tamén partiuse desa ciencia, pero desa ciencia pura occidental como hexemónica, que ao final o que fai é que a ciencia simplemente se convertiu durante o século XIX nun método para legitimizar que tú podías oprimir a outro e que tú podías estar por encima do outro. Neste caso, pois os que estaban no poder. E quenes eran? Pois as persoas que eran, que todo o mundo sabemos. Entón, claro, o mesmo pasou coas persoas pois coas persoas negras. É dicir, ao final, os zoolóxicos humanos europeos que había no século XIX e a principios do século XX, por que? Porque salían todos esos estudios científicos de que os homes blancos eran superiores biolóxicamente aos negros, Sí, porque simplemente era unha forma de legitimizar que o podías esclavizar. Pois o mesmo pasaba dende unha perspectiva de xénero. E, de feito, eu creo que a Roma Santa pois tuvo esta medio a liberdade, como quen di, porque ao final o sistema de xénero sexual, hai un libro moi guai que é de Hermafroditas, de Clemenson, que fai un estudio de como era o sistema de xénero sexual na época medieval, e era un sistema no que había hombres lactantes, mulleres barbudas, pois persoas hermafroditas, homes, mulleres, sabes, había unha diversidade na que se admitía, por exemplo, a esta pintura super famosa deste home con barba amamantando. Non sei se Pero non é un home, é unha muller. Claro. Pero é un home lactante, según se non Pero non nombraran. é un home, é unha muller. Xa, pero por iso che digo que como unha ambigüedade Pero non é unha ambigüedade, era unha persoa que tiña un problema hirsutismo, ela era unha muller, Claro, pero casou, digo, tivo pero fillos, non, fixeronlle un retrato, non era un home. pero non é un problema. Esa é a cuestión, non é un problema como tal, sino que hai distintos tipos de intersexualidade que poden ser hormonais, que poden ser non só asociamos a intersexualidade a ter órganos femeninos, masculinos ou algo intermedio, e non é así. Hai moitos tipos de intersexualidade. Entón, esa persoa posiblemente era unha persoa intersexual. Que pasa? Que neses contexto, pois, o nomeábanse de moitas formas. iso en Estados Unidos deuse en chamar posteriormente, seguramente, a primeiros do século XX, os circos dos horrores, ¿no? Esas persoas con malformacións, con cráneo minúsculo, o sea, con cráneos reducidos, con vellos que parecían nenos, mulleres barbudas, ¿no? É dicir, todo iso, ao final, estaba aí. E como que se botou a un lado nesa polarización de masculino, feminino, home, muller, tal, sabes? Bon, malo, listo, tonto, sabes? Non había, é dicir, pouco máis parece que esa polarización entrou a saco e en parte fodeuno todo, non?
Ou, A ver, Bueno, estamos aquí culpabilizando moitos do século XIX. Hai que lembrar que na corte española no século XVI contrataban persoas con ananismo para divertimento dos sí, reis. sí, sí, E sí. gustáballes coleccionar persoas con características físicas curiosas. claro, é que ao final ese é o problema, que se esa época que esa, a diferencia sempre se exotiza e se utiliza para estes freak shows. É dicir, ao final, bueno, e como decías tú, esta muller barbuda, pois non é que deixara de haber mulleres barbudas. No, sigue sabendo, o que pasa é que agora se teñen que afeitar a maioría, porque senón es que hai un estigma social. Pero a velas hainas. Debo decir, di aquí Ángel, home, muller, bon malo, listo, tonto. Isto é o que eu dixen, pero non o estaba pensando así. É dicir, non dixen home, listo, tal, e muller mala. No, por favor, non me saque desas cousas de contexto. Dixen esas dicotomías, no, de home, muller, boa, mala, lista, tonta, é dicir, podémoslo dicir ou muller, home, ou dicido como que irades, pero esas polarizacións de dous factores onde o mellor había 10, 15 cousas diferentes, sabes? É dicir, ao final non... É dicir, hai diferentes intelixentes, non podemos dicir que hai listos e tontos. É dicir, hai moitas cousas intermedias, non podemos dicir que hai bons e malos, todos temos algo de malo e algo de bon, e todos temos algo de bon e algo de malo. É dicir, ao final, as polarizacións extremas son contraproducentes. Por certo, Eu penso que... Sí, non, sigue, Fran, sigue. digo que eu podo dicir, polo que sei, que nos fai mal pensar en polarizacións, en dúas cousas, é dicir, só en dous termos, non? Que eu penso que hai escalas en todo. Ao final creo que é limitarse. É limitar as cousas a unha simplicidade que non hai. Melody. Eu que iba a decir, que xa que falamos desta condición conxénita do hirsutismo e da hiperticose, hai tamén un retrato moi famoso dun varón que era Petrus Gonsalvus do século XVI, que hai xente que, bueno, hai investigadores que tamén relacionan esta condición da hiperticose coa idea de que da licantropía. Dentro da licantropía hai moitas condicións, algunhas neuropatías, esta condición da hiperticose, condicións psiquiátricas tamén, hai pois moitos tipos de home lobo segundo as súas condicións de saúde, que é algo que estaba ben comentar, vaya. Sí, bueno, deste tema leí un pouco, pero non son experta, non podería falar. Sí que ao final non sei hasta cando foi, sí que seguía no libro de enfermedades mentais a licantropía, como, pero non podo falar moito máis do tema porque non o sei, a verdade. De feito, esta condición de hipertricose que tiña este señor, algúns investigadores tamén apuntan a que podería ser unha das orixes doutro conto moi extendido que é o da Bela e a Bestia. Hostia, claro. Porque esta persoa viviu, bueno, pois no século XVI, coñécense outros casos e a versión máis coñecida da Bela e a Bestia parece ser que o escribiu unha señora francesa que agora non me vai sair o nome porque así, cando necesitas nunca saen os nomes. Habitualmente pasa iso. Sempre pasa. Que se basaría nunha destas persoas que vivían naquel tempo na corte de Francia para escribir a Bela e a Bestia, ainda que ese conto ten unha historia ao longo dos séculos que merece a pena tamén explorar, pero iso outro día. Ti apunta por aí, Fran. Temas do outro día. Bela e Bestia. É que realmente é infinito isto. Hai de todo. E sobre todo o que temos é unha cultura super rica na Galiza destos imaginarios e a min é o que me interesa realmente.
como é o noso, sabes? Como é o dende o local, dende o que está no noso entorno, porque ao final, non sei, a min sempre me deu rabia cando miraba, a televisión de pequena, era non verme referenciada aí, non reconocerme nesas historias, nesas cuestións. Entón creo que, bueno, o que animo a xente que investigue sobre o noso e sobre estas historias que eu ao final, pois seguramente sei só un 10% e superacotado o que a min me apela. Entón, si buscamos nestas lendas, nestos contos, como a xente, por exemplo, teño colegas que lles encanta Disney, están, jove, pois o que acaba de dicir Melody é superinteresante, pois pornos a investigar sobre a Bela e a Bestia, de onde saliu esa inspiración. E creo que aquí, así quizás pois nos pasaría o que dicías ti, Fran, que non é un mundo tan dicotómico nin tan polarizado, e que hai unha escala de grises polo medio fermosa que nos estamos perdendo. Sí, sí, Entón, eu íbache dicir que me resulta curioso, no? Estoulle dando voltas á cabeza, aparte de caer no da Bela e a Besta, hai un cacho e dicir, hostia, pois é verdad, podería ter sido iso. Pero bueno, na miña liña. Pero agora estaba pensando que curioso, ¿no? Que as maiores recollidas de lendas sobre lobisome, sobre trasgos, sobre todo isto, danse nas provincias interiores da Galiza, nos lugares normalmente preto da montaña ou na montaña, que estaban moito máis illados en inverno, é dicir, tiraban máis dese recurso de cociña con lareira acendida e a contar contos, que era o que tocaba, e resulta curioso, ¿no? Que todas esas historias de non saiades pola noite, de anda o lobo da xente e tal, non sei que, señan en aldeas pois da zona de Viana do Bolo, Manzaneda, toda esa zona de por aí, ¿no? E non se dean, por exemplo, esas mesmas historias, pois, por exemplo, en Fisterra. Sabes? Había outras, ¿no? Había claro, vos outras. tedes historias relacionadas co mar. Pero a coña é que despois, claro, despois un mira a prensa e mira todo isto e dase conta de que, unha das mandas máis grandes de lobos que quedan na Galiza están en Fisterra. Sabes? É dicir, bueno, e a min que son amante dos cas, pois a min doíame aí alma cando atopamos unhas fotos, atopou o cura de San Sadurniño, onde eu vivo, unhas fotos de principios do século XX, de 1910, unha cousa así, no que a marquesa, a fabulosa marquesa, bueno, ou os pais da marquesa daquela, creo, pagaranlle 20 reais por cada lobo morto que trouxeran. E hai unha foto dunha pila de lobos mortos da zona no centro de San Sadurniño. Hai unha foto bastante odiable, pero debo dicir que é curioso, ¿no? Como esas lendas e eses contos danse máis en zonas máis oprimidas polo mal tempo, ¿no? Que daba moito máis tempo a recrearse nesas historias, ¿no? E contar pasar ese tempo, ¿no? Daba máis tempo a perder o tempo dentro da casa por mor do mal tempo, ¿no? Non che parece? Ou tes unha percepción distinta porque atopache igual de número de historias noutros sitios? Non, a percepción que teño é a mesma. De feito, eu na miña zona cóstame máis tamén porque hai unha poboación moi envellecida e a xente nova tampouco seguiu ca recollida destas lendas e destes contos. Entón, na miña zona sí que me costa atopar este tipo de historias. A miña avoa xa falleceu, xa faleceron as dúas e meus avós son bastante maiores. E as veciñas, pois, bueno, falo con eles, pero falamos de outras cousas. Tampouco teñen a necesidade, como había antes, de contar estas historias para advertirnos, porque xa hai unha sensación de seguridade e de... Como na miña zona, ao final, as historias que contan máis son, sobre todo, estranverlo. Entón, creo que sí que que sí que ao mellor hai un acerto aí no que dices ti de que xustamente neses espacios co redor do lume
dan para contar Recrear. recrear historias máxicas e historias de terror, como se facía para asustar o que decías tú, para asustar os nenos. A mí mi avó ao final Eu contaba para asustarme. Seguramente era un gato, pero É que eu son moi fan, son moi fan das escolmas de conto popular, non? E teño varias escolmas de conto popular e varias escolmas de conto popular galego de medo, que me encanta o medo, non? E acórdome sempre, a min miña avoa, por exemplo, na Costa da Morte, que era onde vivía a miña avoa, eran moi típicos os contos do demo e o ferreiro, non? Había moitos contos de ferreiros con demos. Había moitas historias, moitas. Tirarlle area ao chan, poñerlle chapas ardendo para que se sentara nelas, etcétera, etcétera, non? E eses contábamos a min miña avoa. Estamos falando dunha época completamente diferente. Eu rondo os 50. É dicir, teño 47 anos. Entón, claro, cando eu era neno, é unha época diferente a de cando ti eras nena. xa. Estamos falando de moitos anos de diferenza, non? Pero sí que é certo que había máis esas historias do demo. É dicir, na costa, polo menos na Costa da Morte, onde era meu pai, falábase máis dos demos. Os demos tentaban a xente, os demos andaban sempre a facer trucos para enganar, pero non había tanto lobisome, non había tanto esas cousas, non? Sen embargo, a percepción que eu teño, e é unha percepción de velo na prensa e pouco máis, me explico, nin sequera fixe unha investigación sobre o tema, non? Pero a percepción que eu teño é de que os contos de lobisomes que eu vin recollidos nesas escolmas tenden a ser máis en interior, na Sí, zona de Ourense, Baixo Lugo, o sea, no sur de Lugo, etc. sí, Non, sí. na zona entre Asturias e Lugo ou entre León e Galiza, non? Entón, era só iso, non vou quedar aquí de erudito, nin moito menos. Eu teño unha pregunta. Veña, dalle, Melody. Porque vas imaginade, no, ahora imos aí por Fisterra que hai tantos lobos e a ver se vai ser o lobo da xente ou nos atopamos con unha fada ou un encanto e nos encanta e nos fai lobo da xente. Ajá. A verdade que Alba, molaría, ti molaría, pero por se acaso a alguén non lle mola, porque isto de se converterte en lobo na lúa chea igual non che ven ben, sabes, polo que sexa. Deches con algún remedio contra a licantropía? Eu non coñezo, pregunto. Igual se deches con algo... As curas que hai en teoría é que cando unha persoa se transforma en licántropo e logo cando se volve a transformar en humano quitas a pel de lobo, entón, según as lendas ou os contos, tes que queimar a pel do lobo no lume. E xa está, ata quitar o medallo. Hostia, pero eso de ter que esfolarse non me soa moi ben. Pero é que como é que é raro, porque eu claro, leo Te levas cremallera. creo que é o que penso eu na miña imaginación cando recreo esta escena na miña cabeza penso, ten unha cremallera? Ou simplemente, sabes, ou que pasa, non sei. E logo unha cousa curiosa é que logo sempre as persoas que lle queiman a piel polo menos nos libros, que a min é o que me tira máis, sobre todo, a literatura. Nos libros cando collen elles queiman a piel esta muller que se desnuda, aparte, sempre super sexual, e mola moito porque a queiman a pel e logo cásanse. Non coñece de nada, pero como lle queimou a pel de lobo, cásanse. Claro, é que ao final de cada conto ten que haber un matrimonio feliz. E xa comen as perdices que cazou o lobo. Claro. Pero tú imagínate como fan a min. Ou mellor non quero volver a ser normal e quero seguir sendo un lobo da xente. E queimas má pel sin permiso. Mátote. Non me caso contigo. Lo fendo en 100.000 pedazos, decía a Bella. Bueno, penso que como primeira incursión no mundo licantropía, penso que está máis que falado isto. Decía Tais, pero eu non son a máis experta para isto. Eu podo facelo dende meus imaginarios queer de xénero, pero tendes un gran experto na Galiza a quen lle tendes que preguntar. Por favor, nome, por favor. Nome Si sabes, o levas nomeando toda a noite. A Antón. Sí. O señor Antón Rigosa, haberá que falarlle logo.
Habrá que falarlle, non? Haberá que falarlle. Pero que Antón Reigosa é experto en todo. Por iso, Non é experto só en licántropo. por iso é a persoa adecuada, porque che pode responder a todo. A min hai cousas que me pillas, ibache a dicir que as bragas baixadas, pero Teríamoslle a Antón teríamoslle que facer un especial de 2-3 programas falando sobre Galicia encantada, porque é unha pasada. É dicir, sería maravilloso. como Eu pon aquí, pagaría, eu pagaría como moito por iso. 20 aniversario de 2005 a 2025 Nunca enciclopedia da trouxeches a cultura Reigosa popular a en Galicia. Lobeira. No, nunca. Nunca. Fran, por favor. Isto é unha solicitude, eu pídoche, por favor. Vale, pues voy a anotar aquí. Bueno. Por favor, aparte é que, en plan, eu imagínate na tesis, eu citando e pongo, e poño Galicia encantada. Galicia encantada. Claro, é que realmente é unha pasada, ademais é unha pasada de proxecto. Eu lembro que lle pedira hai anos, cando empezaba eu na Lobeira, o que pasa, moi pretencioso eu, pero non cheguei a facer nada porque non quería destrozar ese material tan bonito que ten, que decía de algunhas que ten con forma de lenda real, é dicir, non as recollidas que ten, dice que pola zona de... No, senón as que ten en modo conto, narralas, é dicir, gravalas narradas con esta voz así, sabes, poñendo a voz así moito máis. Narralas e tal, e poñeres unha musiquiña por detrás, e cederllas, é dicir, aparte de poñelas no YouTube ou donde as puxera eu, cederllas para a páxina, sabes? Que esas chismas pues tiveran ese audio, no, grabado por min, pero claro, super pretencioso, Fran da Lobeira daquela, sabes? No, isto o gravo eu, tal, pero iba a salir unha chapuzada e como teño o procrastinado perfeccionista este de que si na miña cabeza non queda como quero que quede, xa non empezo. Entón, quedou aí. Díxome que Bueno, sí, que lle pasara os audios primeiro para revisalos el, que estiveran ben e tal. E cando me dixo iso, deume tanto, sabes, meteume tanta presión de decir, hostia, ten que quedar ben, tío, non podes aínda, non podes. E quedou aí morta a cousa, sabes? pois quítate o síndrome do impostor, sacas o polvo do caixón onde teñas esa información e contactas de novo. Porque eu estou vendo que iso sería maravilloso, a verdade. Terei que falarlle. Alba Casas, moitísimas grazas por atender a chamada da Lobeira Today. Fran, espera. A ver. Eu quero que a Alba nos faga un resumo, porque é que sinto que lle preguntamos como pouco, porque nos fomos por temas tan interesantes. Sí. Bueno, que primeiro, nos reenfoque o seu estudio da licantropía en canto a xénero, que nos faga o marco, un resumo do marco teórico, ou non sei, un pouco encarrílanos. Aperitivo, danos un aperitivo ou algo, non sei. Sí, pero un momento. Non sei facerlle a pregunta concreta, pero Vale. Alba está a entender. Pero déixame poñer en contexto como chega Alba Casas a este programa. É dicir, hai 2 semanas entrevistei a Andrés Castro, Ozo Perozo e Alexandre Senande, que son creadores de a saga de banda deseñada Sentinelas, vale? Empezou sendo Sentinelas da Lúa Carmesí e a segunda parte, que agora mesmo me falte Dios si me acordo o nome. Sentinelas, a ver, que o teño por aquí, un momento. Pois non o teño por aquí. Vale, bueno, Sentinelas no limiar das Tebras, aí está. Sentinelas no limiar das Tebras. Ves, ao final a miña memoria funcionou. Pois resulta que estábamos falando disto e tal, e resulta que sae un licántropo nesa segunda entrega da saga, vale? Sae un licántropo. E empezamos a falar do licántropo e tal, e dixen, pois temos o luns que ven, que ao final foi este luns, non o anterior, que era o luns do que falaba eu. Dixen eu, pois temos o luns tal, un programa de luns de TEA sobre licantropía na Galiza e tal. E dixo, si falades de licantropía da Galiza, dixo Ozo, que te coñeceu en Madrid. Dixo Ozo Perozo, dixo, se falades de licantropía na Galiza, tedes que falar con Alba Casas. Pásoche o contacto. E pasoume o contacto, faleille por Insta, e moi solícita dixo, eso de que vai? Vou vos stalkear. Stalkeou non sei un pouquiño, dixo, fan cousas normales, non son raros. Veña, pois pa diante. E aquí temos a Alba Casas que agora nos vai a facer un resumo
da súa tese. Ahora facerche o resumen te das conta de que realmente de licantropía sei pouco. Nada, broma. No, a ver, a miña tesis en verdade é un pouco o que che comentaba outro día, que eu simplemente quería buscar a forma de atoparme ou nesas referencias rurais. É dicir, eu non me recoñecía como cando se fala destas persoas queer urbanas, deste suxeito queer globalizado, pois un maricón de Chueca, como quen di, ou Alá Veneno, ou todas estas cousas. Eu non me reconocía aí, porque non eran os meus referentes de pequena. Eu non conocía quen era Veneno hasta fai uns anos, hasta que me mudei a Madrid a estudiar. Entón, eu necesitaba atoparme dentro de como persoa LGTB cales eran os meus referentes. E empecé a buscar que para min os meus referentes que me permitían escapar hacia ser libre, hacia imaginarme que as cousas podían ser diferentes, eran os monstruos na Galiza, as historias e as lendas dos contos. Porque ao final os monstruos son esa alteridade, o que habita na fronteira do que define o ser normal e o ser natural dentro das normas. Entón eu pensei, ostras, e se atopo os monstruos na cultura galega, o mellor atopome a min. Entón é como empecé a investigar realmente sobre estes monstruos e sobre os licántropos, porque para min era o que me atravesaba tamén ca miña infancia. E justamente atopei iso, que había mogollón de referencias a todas estas persoas que transgredían o que se esperaba de ser normal, xa non só a nivel ser muller, ser home, persoas intersexuales como podían ser Roma Santa, sino calquera persoa que escapaba a esas categorías binarias, como decías ti. Entón, eu intento buscar exactamente, sí, o meu sitio no folclore galego, porque sempre nos dixeron que nós tiñamos que ir dos pueblos e das aldeas e ao mellor tuvémoslo sempre diante nosa, pero non nos deixaban ver. E para min iso, a tesis é simplemente facer un proceso de reescritura, de recopilación de todas estas referencias do noso folclore, sobre todo enfocado na figura do licántropo ou dos monstruos, para nomear aquelas cousas que non foron nomeadas estrictamente como queer, pero que son referentes e formas que transgreden a norma. E creo que así tamén podemos establecer como unha metáfora que nos ensina que pode haber outro mundo posible, tanto no pasado como no presente, que simplemente non nos deixan ver. E por iso é a cuestión da tesis, facer unha recopilación que non unha recopilación estricta históricamente, porque eu non son historiadora, sino é como dende a función do arte, de construir imaginarios posibles. Entón, estou intentando facer un imaginario do que podría ser isto para imaginarnos que realmente sí que o rural galego ten todas as posibilidades para construir un futuro dende a diferencia e dende o colectivo, que ao final para min iso son as manadas de lobos. Colectividade. Unha última pregunta, a raíz do que acabas de decir. Pode ser que estean as cidades, as zonas urbanas, acabando con todo ese imaginario? Para mí sí, porque o que eu de feito volvín despois de 10 anos vivindo fora, volvín en xuño do ano pasado, volvín a vivir nas Neves, que é a miña aldea, e volvo a ser a persoa máis non tranquila, porque fago mil cousas, porque non paro quieta, pero sí a ansiedade desapareceu e sí que me atopo a mí mesma e sinto que non teño que estar encaixando en colectivos. É dicir, porque ao final as cidades é verdad que hai tanta xente diferente, sí, pero esa xente diferente se acaba reunindo en grupos que acaban por homogeneizarnos a todos e facernos a todos iguales. Entón, para min o futuro está no rural. Estaba mirando se tiña o libro aquí, pero non o teño aquí. Corríxeme, se o sabes, se non nada. José Gil, o primeiro cineasta galego. É das Neves. Sí. Perfecto. Deso xa falamos aquí na Lobeira, nos días encantados de agosto, o libro de Manolo González, tamén da ZOA, o sea, tamén é da zona desa zona de As Neves e todo por aí. E eso, deso xa falamos no Cinema Lobeira. Melody, algo máis? Non é si, bueno, vou facer un pequeno apunte, a ver que vos parece. Apunte. Con isto de urbano e rural e tal.
moitas veces tendemos a pensar que a literatura oral como que desaparece, e é verdade porque xa non transmitimos de maneira oral ao alrededor do lume, como decía antes Fran, pero a urbanidade trouxenos tecnoloxía e trouxenos o cine, no cine hai moita licantropía, moito vampirismo e moita inspiración na tradición oral. É a tradición oral do século XXI, diría eu. Igual me estou pasando de frenada, pero... E os podcasts tamén. E os podcast, claro. Se ao final, como digo, é o híbrido que é o futuro tamén, para mezclar todo. Non, unha cousa non exclui a outra. Sí, é que moitas No, veces sí. tendemos a velo dunha maneira moi pesimista e en realidade é que houbo unha mudanza, unha transición a outros medios de transmisión. Sí, por iso eu creo que ao final eu o que estou intentando facer é levar o que as cousas que cree que o que dices ti, o cine, todo isto, pois trasladalo a outro contexto, pero que non sexan o que ao final o que dices tú, o rural e o urbano tamén é outra dicotomía, non son espazos excluíntes as cousas que pasan nun sitio e no outro. Entón, creo que é super guai o que acabas de dicir, de que ao final é a nova cultura oral, tanto podcast como cine, como YouTube, como son outras tecnoloxías, outros métodos. Ni mellores nin peores, só diferentes. Bon apunte, Melody. Pois penso que con isto Alba Casas, doutoranda en arte contemporánea e artista, e que ademais está desenvolvendo a tese Lobes salvaxes, cartografía dunha resistencia queer en Galicia, que quereremos ler nalgún momento cando a tiñas publicada. Cando presentas? Pois espero facelo po ano. Espero, porque depende da miña cabeza. Pois moito ánimo e cando presentes avisa. Moitas gracias, fareino. Moitas gracias por invitarme, foi un placer. Exacto, eu quería chegar aí. Moitísimas grazas a ti por ter atendido a nosa chamada, a nosa humilde chamada, humilde e trapalleira chamada, diría máis. E nada máis, a vos que estades aí tralo chat, que estivechedes todos aí lanzándovos pullas unhas a outras, poñendo tarxetas vermellas, falando de todo o que falastes. Moitísimas grazas por estar con nós esta semana, aínda que este era o programa de marzo, estámoslo facendo en abril. Grazas, como digo sempre, vémonos noutra. E Alba, se queres non te vayas, falamos un anaquiño de nada agora despois da saída. Vémonos noutra e apertas. Teredes novas nosas máis cedo que tarde. Chao!